Son varias as sancións que ten recibido o Concello da Pobra por mor dos puntos de vertido á rede de pluviais detectados na tomada. A última das multas ascende a 30.000 euros. Para poñerlle fin a estas prácticas contaminantes, o Concello decidiu asumir directamente a toma de mostras. Será a Policía Local a encargada de recollelas nada máis detectarse o vertido. Despois de falar cos representantes da empresa Viacua, que é responsable do saneamento e da recollida pluviais do Concello, e unha reunión cos axentes da Policía Municipal, pois chegamos a diseñar un protocolo no que eles serán os encargados de recoller unha mostra dos vertidos cando aparezcan. Temos aquí o material que nos vai a suministrar a propia empresa Viacua e estableceremos un protocolo de recollida máis inmediata posible. Antes había que primeiro era chamada de veciño a policía Viacua tardaba en chegar, etc. Ora os policías van a facer roldas de oficio, digamos, dentro da súa xornada e acudirán o máis rápido posible cando haya unha chamada de algún veciño ou veciña, de tal forma que podrán xa recoller a mostra. E deixaremos de ter ese problema de que cando chegaba a veces o persoal de Viacua, pois xa o verquido desaparecera ou o que fora, non? A inmediatez na recollida non será suficiente para identificar a empresa infractora, polo que se procederá a analizar as mostras para tentar delimitar o tipo de factoría da que proveñen. A partir de aí instalaránse controis nas empresas para, no caso de detectar vertidos, proceder a aplicar as correspondentes sancións. Intentar máis ou menos delimitar a que empresas poden pertenecer, porque o seguinte paso vai a ser poñer controis nas empresas que, digamos, sexan máis sospeitosas de ser responsables do verquido. Controis de toma mostras automático e, por tanto, aí xa vamos a poder sancionar se chega o aumento e se estas empresas non toman as medidas oportunas para corregir esta situación. Pero non podemos permitir que o Concello siga estando en risco de recibir unha nova sanción, aparte dos criterios medioambientais e do daño que se lle fai ao río e as molestias que se lle causan aos veciños. Pola súa banda, Augas de Galicia realizará tamén os controis habituais enmarcados no Plan de vertidos da Xunta.